Os nacionalistas boirenses volven criticar a pasividade do Executivo no que respecta ao aparcadoiro da Boqueira da Negral. O Goberno non ten previsto poñer en marcha a instalación, aducindo que sería preciso un investimento de 180.000 euros. Investimento que, segundo BNG, non sería preciso acometer de terse aberto parking en lugar de desmantelalo. O único que fixeron foi abandonalo, e non só abandonalo, sino tamén desmantelalo, porque hai que recordar que as máquinas que estaban aquí instaladas xa para poñer en funcionamento foron quitadas, retiradas e leváronos para o de arriba. Eso aquí xa nunca tiveron intención de que o aparcadoiro se destinara á súa finalidade. A maior desto, dicir que tiveron oportunidade no seu día, antes de que caducara, de executar o aval da empresa, se é que o parking tiña deficiencias, e non o fixeron. Respostan tamén ás declaracións formuladas polo alcalde, que considera que a posta en marcha desta instalación non sería rendible, argumentando que se trata dun servizo público para a cidadanía. Isto é un parking que se fixo para servicio dos ciudadanos de Boiro, non para facer negocio, porque agora din que non é rentable, nunca se fixo aquí ninguna cousa para que fose rentable, senón para que prestase un servicio. Por esta razón instan o Executivo a poñer en servizo as novas prazas de aparcamento nesta contorna, onde estaba previsto o desenvolvemento dun plan parcial para a súa urbanización. Para dinamizar o comercio local, como para que a xente garde os coches. Moitos edificios non teñen garaxes, non hai máis que vir de noite e ver a cantidad de coches que están na rúa e que podían estar en prazas de aparcadoiros. Por outra parte, dicir tamén que este aparcadoiro está na Boqueira da Negral, que era unha parte de Boiro que iba a ter un plan parcial específico de desenvolvemento, co cal quedaría metido este aparcadoiro pois nun punto moi estratégico de Boiro. Sen embargo, entenden dende o BNG que o Concello non ten intención de abrir as instalacións, posto que non se destina ningunha partida nos orzamentos municipais que veñen de ser aprobados.